Xove ten dolos, praias, acantilados de papel. Pero hoxe deixamos de lado todo isto para celebrar algo importante: a sabedoría, a alegría e as ganas de festa dos nosos maiores. Como vive o día do encontro? Pois vivo como un momento de gran ledicia, non? Vexo a xente moi feliz, co cal é unha satisfacción personal, que cando organizamos algo dentro do Concello, pois que a xente se sinta a gusto. É un día de recoñecemento a todos os maiores que traballaron toda a súa vida. É unha forma de agradecer ao Concello esa dedicación que fixeron a Xove durante toda a súa vida, non? Estamos na comida da terceira idade, donde uns 400 veciños e veciñas veñen a compartir misa, mesa, lembranzas e algún que outro baile. Aquí non hai presas nin teléfonos móviles, só tempo para conversar, para rir e para mirar cara atrás sen nostalgia, pero con orgullo. Cada mesa garda unha historia, cada aperitivo unha anécdota e cada aperta unha amizade de toda a vida. Por que é importante seguir celebrando esta festa da terceira idade en Xove? Pois mira, este día sempre é un día moi especial para os nosos maiores. A parte, os nosos maiores son a historia viva de Xove, e dende o Concello sempre temos en conta políticas e actividades para mantelos a eles inmersos a través dun envellecemento activo, no que poden participar na escola de maiores, en gimnasia de mantenemento, en yoga, en actividades nos que eles se vexan como partícipes da sociedade. E cal foi o prato que máis lle gustou? O peixe, mellor o peixe. Canto tempo fai que ven a comida? Bueno, pois a comida xa debemos levar vindo uns 10 anos, máis ou menos. E foi cambiando moito ao longo do tempo? Pois cambiou, pero bueno, sempre para mellor, Aquí onde estamos todos os amigos, a todos os unidos, a todo isto é un lujo. E dixerme por aquí que cantaba algo, podenos cantar? Vou soltar 4 palabras nomás, Los amigos así, como tú, como yo, de toda la vida. Pocas veces se ven como tú, como yo, y nunca se olvidan. Me da gusto decirlo, que en esta tierra tengo un amigo. De onde vides? Vimos de Xove. Os maridos van tirando, ben, gracias a Dios. Que tal bailan os maridos? Non empezamos todavía a bailar, pero eu creo que se defenden ben. Sí. Como está sendo o día de hoxe para vostede? Pois moi ben, primeiro fomos á misa, éramos 4 e caixa. Pero, sin embargo, aquí somos 300 e pico, todo moi ben. Quen dixo que a idade non entende de ritmos? Aquí, os anos só miden experiencias, non ganas de festa. Xove demostra, unha vez máis, que envellecer non é parar, senón seguir vivindo con calma, humor e moito cariño.